Entón vamos a entrar xa no que é o obxecto fundamental da mostra, que é coñecer un cuarteto. Este ano marchamos a terras da Coruña, vamos para arriba. Bueno, vamos, que escorregando co baixo seguido, empezamos cos enxebes, depois continuación os campaneiros, os morenos, xa nos tacaba unha raya, antes de chegar a raya con Portugal, marchamos a Coruña para coñecer os tempranos, un cuarteto que é referencia na provincia da Coruña. Entón, eu non vou falar máis porque creo que fale as persoas que teñen aquí, Pablo e Pepe Temprano, da saga dos Tempranos, que así vamos a facer pasar un rato moi agradable. Estamos iso con eles, agarrar un poquinho de silencio, porque a falta de megáforo vamos a volver. Gracias, Pecuña. Que viva vos, moitas gracias. Bueno, temos que falar hoxe dos Tempranos de Iris, non? Claro que sí. Bueno, hai que explicar onde está Iris. Eu, porque casi nacín ali. Sí, é. Meus pais dali, meu pai é miña nai. E Iris, como Monte Iris, como aparece na novela viaxeira do século XIX, é un pequeno pobo situado a entrada da Coruña, na antiga estrada Santiago. Hoxe en día ainda ten estrutura de pobo, unha zona nova e outra bella, en Ilís de abaixo con casas de pedra e entre mentres está a Calexa. Era a miña familia. A Calexa. Miña abuela Meria, a Calexa. Nome da rúa ben coñecido polos protagonistas de hoxe. Este sitio pertencía ao Concello de Oza. O Concello de Oza foi concello hasta 1910, que entrou xa a formar parte da Coruña. Sí ou non? 1912. 12? Sí. Lindaba con Arteixo, Oleiros e Culleredo. O Concello, a Coruña, non máis que co Concello de Oza. Pensade, un monte que é a entrada A Coruña, o Corte Inglés Morelos, o Corte Inglés, porque o que vades a Coruña vades a gastar os cartos ao Corte Inglés, non vades? Ben Morelos, ali onde están os semáforos, xa, Morelos, abaixo, na ponte, aí estaba a ponte, poñía a Coruña, Oza. Coruña, na Pedra, Coruña, Oza. Estaban os muiños, estaba a Camposa, estaba a Granxa Agrícola, que era a granxa mellor que había xeite, laboratorios de Galicia. Pero é unha zona da fresa moi conocida, lle chamaban, ali se fixo ainda hai pouco a festa da fresa para recuperar que eran montes que eran todos fresais, parece ser. A zona toda de Iris eran todos fresais. Explico, ali todo o mundo baixaba, capaxeta esta na cabeza, piramidal así, con lo que non sei como facían, con rodillos do rodo na cabeza, igual que bailaban a rifa, levaban a... con un cestiño na man, outro cestiño na man, baixaban por Moneros abaixo, ao mercado de Moneros, para vender, Eran as presas de Iris, dicían que non había outros en Europa como mellores. Non sei máis. Eu os probei, que miña abuela que me preguntaba cando era pequeno. Depois tiñamos en Viña, a batalla de Viña, que é ao lado de Iris, e na batalla de Viña tamén tiña moitos viñedos aí xa... Pepe, despois, vamos a entrar agora no cuarteto porque encamiñámonos o Monte Iris, o que foi despois Iris, que xa falaban del a mediados do século XIX, e ali aparece o cuarteto enxebre galego Os Tempranos de Iris da Coruña. Poñía xa no seu bombo, e foi o primeiro cuarteto da zona das Mariñas. No ano 23, Xosé Temprano e Alejandro Temprano, dous irmáns gaiteiros, xunto con Xosé Castelo Betanceiro, o tamboril, e Mourenzo o bombo, forman o cuarteto. Por aquela época resaltaban os gaiteiros solistas, que era o que había daquela, acompañados de tamboril sempre, claro. Así estaba o tío Farruco de Montrón, gran gaiteiro da zona de Oleiros, e o Silveira co tamboril. Depois tamén tiña na Coruña o tío Pepe da Barridura, na Coruña que é solista tamén, que tocaba no coro... Pero o que máis había eran solistas, non? Era a imaxe en Galicia, é unha gaita do tamboril. Na Coruña tamén estaba Enrique Ambite, gaiteiro de San Pedro Bisma, un pouco máis despois. E Emilio Corral, que era curmán carnal xa da muller de Xosé Temprano, o sea, da túa nai era curmán... Son primos carnais. A miña avó e máis a nai de Emilio eran irmás. Eu, polo que teño entendido, todos estes gaiteiros tocaban en pechado, menos Emilio, non? Emilio era músico, non entro. Saxofonista e clarinetista. Non, digo, saxofonista e clarinetista. E despois acabou na, como é, na banda de música da Coruña. Traballou na fábrica de armas, non sei por qué,
traballou en outro traballo máis e apareceu na banda municipal. Pero xa era un músico. Ese xa estuvo nas escolas na Vaca, ali en Santa Lucía, tiña unha banda de música. Teño unha foto que está de neno con clarinete na man, tan en Muxía. Está unha foto de Camaño, da Costa da Morte, están alá por Muxía. O sea, que ese era músico, pero xa non tocaba o pechado. O Non, pechado, tocaba o aire. o pechado era o que se tocaba por aquela zona. Eu ainda algún gaitero maior en Vandal e por ali, que teño recollido, xa morreron. Xente, estamos falando... Tocaban principios nos 90 tocaban pechado. Daquela zona é curioso, porque sempre se asocia o pechado, zonas de montaña, de Lugo, de tal... Era onde lle Era o calaba. xeito antigo de tocar ali. Era onde lle calaba. Claro. Bueno, pois así, o Xosé Temprano, o fundador do cuarteto, recordaba outros grupos da época que coincidieran con eles, como os gaiteros de Soutelo ou os Celiñas de Lugo, que teñen coincidido en alboradas, en Falamos festas... Teliñas, parece que son os anos 1920. Claro. Teliñas de Lugo. Ao principio. Aí Juanjo, non sei se sabrá algo deles. Sí, teño algunha foto na casa. Ves? Eran da zona de Mondoñedo, por aí. Vale. Tamén cuarteto, dúas gaitas. Sí. Porque el falaba desto, falaba nos anos 70 nunha entrevista na Voz de Galicia, non? Para o periódico, sí. falaba de coincidir nos anos 20 con eles, que xa estamos falando de anos atrás, non? Bueno, a denominación dos tempranos como outros moitos grupos, non? Daquela época. Pero Constante, os Garceiras, os Neiras, os Irmás Portela, polo apelido, non? Sí, sí. Os tempranos de Iris, Sí, sí. era o que se lle ponía, non? Sí. Pouco de nome. Destaca a utilización en canto a percusión, instrumentos percutivos con tensores de cordas. Eles utilizaban todo tensores de corda, tanto tamboril como bombo. No, Era de corda, os tensores todos. sí, cordas. O que era o tamboril... Era el cáñamo, o que había, era el cáñamo. Si bichedes no que é a exposición, o tamboril, que é o primoxenio, o primeiro tamboril que Dese tamboril que está aí, do ano 21, 22... levaba tensores en riba e en baixo, non? Porque daba máis sonoridade, sobre todo pensade que tocaban fora. O máximo que tocaban sería bordóns, bueno, tensores, sí, bueno, son tensores igual, pero bueno, son bordóns tamén. Pero que sonan para o exterior, non, porque era o que se utilizaba para tocar alboradas, para tocar fora. Daquela pouco amplificaban que non había con que amplificar. Entón tiña que sonar un tamboril, ainda que era un tamboril de moi reducido tamaño, non? Na zona das Mariñas e na zona bergantiniana, non? Tocaban cun tamboril colgado no pulso, levaban como unha muñequera, por así decirlo, non? Penduraban unha correa pequeniña, penduraban do pulso e tocaban así. Bueno, pero este non leva o tensor en riba. E era ainda un pelín máis pequeno que este, verdade? Sí, pouco. Un pelín máis pequeno que este. Entón, aquí penduraban de aquí, colgaban de lado, e por así decirlo, levaban en riba os outros bordóns, non? Uns levaban eso dos bordóns de tripa, os levaba uns, outros non levaban nada. Eso, mira, as normas para atrás eran as que facía cada un. Estamos sempre, que era aquelo ali, aquelo alá. Cada un facía o que lle daba a gana. Si tiña os bordóns de tripa poñían, e se non tiña pasada. Está moi claro. Non, es que Pero bueno, estamos falando daquela época, moitos xa levaban caixas, quero dicir, caixas de latón e de bronce, e eles conservaron o tamboril e o bombo tal cual. Pero as caixas antes empezaron as fábricas de traballar por Cataluña. Eu teño ali na casa. As caixas xa empezaron a meteros porque tocaban 4 músicos nunha charanga, dunha banda de calquer parroquia, e usaban a caixa da banda. Eso era radical. Xa non tiñan tamboril, nin lles preocupaba o tamboril. Os mariñas de Guísamo, por exemplo, tiñan unha caixa, viñan ao pai e dicen, mira, esta é a caixa, se cabreaba todo. Pois se cabreaba todo, porque era así, pues bueno. Mira, este é que falta a caixa esa. Pero bueno, eu o que é o bordón en riba e en baixo vino tanto en tamboril como en caixa, non? É unha constante que querían que sonara a percusión, non é a percusión hoxe en día casi se está apagando demasiado. O que querían que sonara daquelas. Estamos sempre coa teima de prevalecen as gaitas sobre a percusión ou a percusión sobre as gaitas. E é unha cousa que ten que sonar todo en conxunto, se falou pola mañá, non? Co tema dos concursos e de todo, sí. Se me permites, o tambor sona como lle dá gana.
O bombo tamén, porque afinas agora, e vas aí en frente xa non afinan. Tocas, pero xa non ten afinación, nin con roncón, nin con nada. No, está Porque bien, a humedad, temperatura, vas humedad, a canelos, calicia. sabe tanto, eso afinas ti, apretas ali e tocas que che xa cómodo, que che redobre, pero afinación non. Pero- Ti sales daqui, unha temperatura, vas para aí frente xa, os parches, a humedad, xa non toca. E vas aos canelos, cruzas a ría, e queda aquilo, faz mal, tambor te faz mal. O caso, vamos, que eles utilizaban tamboril e bombo tradicional, con tensores de corda, en madeira e todo Sí, eso. sí. E outro detalle da súa liña en Sebre era a utilización do traxe galego. Bueno, o traxis, o primeiro que Espera, conto eu e despois me falas ti. Os primeiros traxes mercounos o xe temprano, a unha chambona das que vendían cousas de segunda man nos portais de San Andrés. Era xente realquilada, que iba a vender ali, bueno, utilizaban para vender cosas de segunda man de todo tipo, e estes pertenceran a Queixumes dos Pinos, que xa era un coro que se desfixera nos anos 20. Se desfixo aparecer unha chambona, apareceu vendendo os traxes. E meu pai marcou os traxes, toda a de meu pai, tambor, o bombo, as gaitas deixaron o Garrido, non sei se traxe ainda aí, qual che deixo? Non. Seguimos explicando un pouco a roupa, non? O calzón e as polainas eran de veludo negro. E os chalecos foron sufrindo cambios de cores. Nas formas non moito, pero nas cores sí, porque vermello, verde, tella, na última etapa, eran os colores que se utilizaban tamén, claro. Bueno, era o que había. O que había. Cada E por un- riba levaban unha chaqueta ou chaquetilla, que iso é curioso, que non moitos gaiteros levaban esa chaquetilla. Hai que pensar que tamén antiguamente se tocaba moito en inverno fora. Home, cun chaleque e coa camisiña así, un día como hoxe para tocar unha morada abrigada. Os tempos cambiaron, non se comía como hoxe. Eu creo que non era pola comida, era polo frío. Non se comía, a xente viña, morreu fulano, colleu olla do frío, pam, a la vai. A ver xente. Non sei se sabedes, por exemplo, as faixas. Agora a xente morre nas papatorias. Pepe, non sei se sabes, a Outro faixa. día, tens que bajar esto. A faixa é moita xente maior que me ten explicado para que era a faixa, eu sempre dicía, é unha cousa que abriga demasiado. Os días de verano. Pero para os Pero cadrís en tamén. inverno, para os cadrís e para traballar. Para os cadrís, Para traballar, para andar abaixado, a faixa, eso é moito, Porque che suseita, tens que traballar, mover unhas toradas de, no monte ou o que sea. Eso foi... O que sea. Volvemos ás chaquetillas que levaban, que me parece curioso. É unha chaqueta curta, que levaba moita abotonadura, facían as formas aquí redondeadas, e a solapa, o colo, o cuello era de alto, subía por aquí, non? Por riba da camisa. E subía un poquinho polo chaleque, aquí, Sí. aquí, tapaba o chaleque. Era cortiña, era máis... Tapaba. Sí. Bueno, Despois, a monteira. A monteira levaban sempre. bueno, No 90% das No, fotos sí. e analizas levaban a sempre. permites, a monteira, lle chamaban ao meu pai, que dicíamos vellos, de candil. Claro. Porque ten tipo candil. Meu pai, me dicía, lle chamaban de candil. O corno, pa dereitos casados. E pa Non me deixes izquierda, explicar nada, Pepe, non me deixes explicar nada. Estábamos neso. A monteira levaban sempre e chamabanlle de candil, porque era unha monteira moi baixa, cun pompón moi aberto arriba, un pompón grande, non? E na parte superior levaba un pequeno corno, daí o seu nome que era de candil, como os candiles antigos estes que de aceite ou de... Claro. A posición do corno era diagonal, non era de lado, nin era diagonal, non? Con respecto á cabeza, e cara ao lado dereito era para os casados, non era así. Sí. E para o lado esquerdo, os solteiros, eso se ve nas Non fotos transmitía, perfectamente. non transmitía meu pai paralela, vedes unha foto aí, Sí. que tenes aí, ten para a izquierda, estaba solteiro, e eles todos os tres o ponen o corno para a dereita. E punto, e se acabou. E meu pai me transmitía, tiña 101 anos, agora, se vivira. Xa. E non era gilipollas, porque era verdad. Vamos para a faixa, Pepe. A faixa iba atada a un lado con un nó simple. Eso é curioso, Porque hai moitos atados de faixa e casi se poden denominar por zonas como se ataba a faixa. Isto era un nó simple atado de lado, aquí, non? No lateral. E eu me teño fixado en algunhas das fotos, nos fleques, levaban uns atados por enriba. Pepe me decía que eso mellor xa eran compradas así. Pero bueno, como os mantóns, non sei se vos dades conta os mantóns de muller, que se facían os atados a man moitas veces. E iso iban entrecruzando e quedaba ese atado que lle daba un remate curioso e bonito. Mira, é como todo. Me permites ahora? Decorativo.
É como todo. Decorativo. Se te tocaba a túa tía que era costurera e traballaba ben que facía unha cucada. Claro. E se era malas traballando, facías un corno pola calle. Claro. Era que según traballara, porque hoxe vas a un sastre, faiche un chaleco e chama a atención. E vas a outro e para zodama. E antes igual. Eso é nosa historia. Sigue. Cambiamos. Bueno, pero a fundación deste cuarteto non foi casual. Pois o pai dos gaiteiros, de profesión linterneiro, non? Os linterneiros eran os que facían aqueles... Bueno, aqueles candís. Os candís, se vos dades conta, e isto é moi curioso, e non sei se o tedes comprobado vos, os candís, a parte superior do candil, para non queimarse, co calor do candil, é unha ferreña. Se vedes os candiles vellos, todos é unha ferreña e coincide que moitos dos que facían as pandiretas e todo, non sabes, como eran os que traballaban a folla de lata, como teu avó, neste caso, pois eran os que facían as... Meu avó traballaba na fábrica de tabacos e de paso, como tiña tantos fillos, tocaba acordeón tamén, pois... Tema de antes, pero... Tamén foi músico, pois tocaba acordeón de botoso ou diatónico. Este home casouse pa Santa Cruz. Ele era de Santa Cruz. É que non sei que pasaba entre os de Iris e Santa Cruz. Eu mira que conozco xente, como é o meu barrio, Mira. que se casaban as de Santa Cruz ou os de Santa Cruz cos de Iris. Sí, mira. Non iban a mocear a Coruña, iban ao outro lado da ría. Baixaban 7 ou 8 por... 7 ou 8 kilómetros, dando un paseo. Pa Montrove, pa Oleiros. Pero a ligar iban pa lá. E iban, non tiñan coche, non tiñan nada, iban andando, tomando un vaso de viña e outro vaso de viña. E aí entramos de que se casaban en Montrove, de Iris, se casaban en Viña. Pero é curioso, nos anos 60, non, xa moito máis adiante, a xente iba a mocear ao Seijal, non iban a baixo Playa Club. Pero esa era a miña época. Sí, por eso che digo, que, non sabes, se sigue tirando po mesmo sitio que tiraban os pais, non, por así decirlo, eu pola miña familia, que vía que, non, de Ligoteo iban máis para ese lado que non para o centro de Bueno, porque San Coruña. Pedro había unha sala de festas moi boa. A pista, ao aire libre, ali, tomamos un cuba libre, e mano, era xo que había. Bueno, vamos a seguir co teu amigo. Che deixo. Sí. No, é o teu pai, dende pequeno xa tocaba ocarina. Sí. Tocaba ocarina. E ao entrar na fábrica fixe unha flauta xa no taller. Sí. Entrar xa moi novo, logo mercou unha traveseira de ébano con chaves, de segunda man por 7 pesetas. Atedes aquí na... Estaba na exposición. A un veciño de Iris, a un veciño. Porque parece ser que nos anos 20 e tantos andaba moito isto da flauta traveseira, nunha época parece ser aí que é unha movida. Como cando veo a democracia, movida dos grupos foro... Pero creo que viñan de Cuba, Ok. as flautas esas. Que hubo moita época aí que viñan de Cuba esas cousas, foi cando coincidiu a migración desa época. Esta flauta... Non sei, pero parece. Non sei, non está feita, pero... Bueno, despois mercou a súa primeira gaita, un artesán do Orzán, na Coruña, o Tintorero. Dicía, creo que o tío Farruco, non, o vello Farruco dicía que era enfrente da fábrica de gas. Estaría por ali, por o Orzán, non? Este o Tintorero, bueno, aí é como o pai dos reis. eu vin varios punteiros dele, non? E me parece que, bueno, aí Vao coincide, pois, a 300 metros da miña casa. Eu teño ido moito, eu como aprendín autodidacta, teño ido moito ali ao seu taller, non? E este home, a mí me daba cada vez que sacaba eses punteiros e dicía: Vao, enséñame eses punteiros do Tintorero. O Tintorero estamos pensando que deixou de traballar no ano 40, 45, por aí. E sacaba un punteiro todo corroído, antigo. E sabes que tiña dentro? Os escabeadores. Os tiña aí clavados, sacaba, chas. E me dicía, voulle poñer unha palleta, verás como sona. O punteiro por fora estaba reventado total. Metía a palleta, tocaba en pechado, porque Vao ainda así manexábase de ordes de cando viniera do lado pechado, e sonaba ese punteiro, dicía, joder. E acababa de tocar, quitaba a palleta e facía o escareador. Clas! Mira, como se me clavaran... Era unha pequena besta. Pete, como se me clavaran a min. Eu era unha cousa que sentía cada vez que tal. E unha vez, hai uns anos, fun a túa casa e me dixeches, teño aquí un punteiro de meu tío. E fixéchelo sonar. E o mismo que sentín de escoitar eses punteiros de Vao, o sentín nese punteiro. Me dixeches, é do Tintorero, e dixen, non o digas que xa o sei eu. E é un sonido
estamos falando dun re con unha potencia moi grande, non? Ten moita abertura abaixo, ten moita saída, non? Na época cada conductor tamén... Pero unhos punteiros que sonaban, e eu vin eses dous, e de verdade eu choraba polo do descarregador, porque dicía que cada vez que se clava aí a saber o que elimina aí de sonoridade, non? Ese punteiro. Pero sí, foi así. Evao, veu de Ordes, ou por ali, unha parroquia de Ordes, sabe. E el sabía que daquela deixara de traballar o tintoreiro, colleu o seu xeito, a min Bao me dixo que tamén hasta no xeito de facer os roncos e nos torneaos e todo, que pasei moitas tardes ali, que copiara un pouquiño dele. Que algo seguía a liña de outros artesanos de Coruña e tal. A onde chegamos todo o mundo copiou de todo o mundo. Nadie inventa nada. Se mellorou as afinacións, pero é que a xente se cree que está inventando a gaita. Todo A xente que está inventando a muñeira, a xente está inventando, todo está todo inventado. Se mellorou. Seguimos, que senón non acabamos. Vamos a seguir. Bueno, o cuarteto xa foi quinteto despois, porque entrou o Xoán Lesta. No, cando faltaba... Coa pandereta e... No, cando faltaba Juan, o bombeiro, iba Lesta co bombo e levaba a pandereta que tocaba moi ben, que era un home amante, por certo. Ainda o seu fillo toca e canta moi ben. Era encantador, ainda veu que nos algún viaxe, era un home encantador. As tonalidades que tocaban do brillante daquela época, non? Mais ou menos. Sí, máis ou menos. No 34 o teu tío marchou para facer o servizo militar á Marina. O de Ferrol iba entonces. Embarcou no Juan Sebastián Elcano e levou a gaita. Levou a gaita coa que daría a volta ao mundo. Tamén nas fotos aparecen outra xente que iban daquela ali con acordeóns, con outros instrumentos. Foi para Ferrol, que a miña familia todos estaban apuntados para a Marina, non sei por qué. Que era un sitio serio, limpio, comía bastante ben, estaba voluntado. Ese viaxaba, porque era a volta ao mundo. Chegou a Ferrol, nun coro, non todos os flores, non. Outro coro, de gaiteiro no coro, con outro coro.